A igrexa de San Estevo de Ribas de Miño no Sabiñao foi o lugar escollido pola Fundación Xosé Soto de Fión para a presentación da súa guía das igrexas románicas da Ribeira Sacra. A publicación pretende difundir, divulgar e pôr en valor todo este patrimonio de relevancia histórico-artística que, por outra banda, tamén é vital para o desenvolvemento de toda esta zona. Por isto, entre a fundación que xestiona o Ecomuseo de Arxeriz e a Deputación de Lugo colaboran na edición. Esta guía e os seus textos están en 3 idiomas, galego, castelán e inglés. Son 204 páxinas nas que se reúne información, descricións e fotografías das 72 igrexas existentes na Ribeira Sacra, luguesa e ourensá. A presentación será a cargo do presidente do Consello da Cultura Galega, Ramón Villares Paz, e do autor da guía, José Antonio Quiroga Díaz, director do Ecomuseo de Arxeriz. Tamén haberá representantes da Diócese de Lugo e da Diputación. O acto será ás 12:30 da mañá e rematará con música medieval en directo.